temos aquí preparado un pouco un discurso que elaboramos. Moi ben, sodes moi profesionais, iso é o que fan nos Óscar. Claramente. Comezamos cos nosos agradecementos. En primeiro lugar, ao programa, por aceptar a nosa candidatura e así dar a coñecer a expresión da fala ferrolá. Que nos escoita o mundo... No, aquí todos xuntos, collidos da man, que nos escoita o mundo enteiro. Grazas tamén a nosa mestra Ruth. Sen ela isto non sería posible. Que paciencia ten. As nenas e os nenos somos o futuro, Queremos un futuro en galego. Dende aquí queremos animar a todas as persoas a falar en galego. Da igual seres da Coruña, de Cabana de Bergantiños, de Cuba ou de Venezuela. Anímate a falalo sen medo e sen vergonza. Activa tu alianza.